Tras a maternidade, Carla viviu na súa pel a necesidade de conciliar dun xeito diferente. Xunto a outras mulleres emprendedoras decidiron dar resposta a persoas na súa mesma situación. Nais e pais que necesiten teletraballar, estar na casa facendo proxectos porque son autónomos, tamén teñan un peque e queran estar con el. Temos unha educadora infantil que poida cuidalos, estamos a un pasillo deles, entón sempre que eles poidan necesitarnos, pois sabemos que eles van a estar atendidos, nos vamos poder traballar e podemos conciliar moito máis fácil. O obxectivo é non ter que elixir entre traballo e crianza nunha contorna natural onde os pequenos aprenden con actividades respectuosas co ambiente. Dende que nos comezamos, crear comunidade, compartir crianza, entón axudámonos uns aos outros, tamén compartimos vivencias, recursos, unha experiencia moi bonita. E tamén esa outra parte de comunidade de profesionais. Sabemos que sempre outros profesionais poden enriquecer a nosa experiencia.